acordo. Bueno, sí. Bueno, moi boas tardes, señoras e señores diputadas, diputados. Vamos a comenzar entón con esta Comisión Informativa de Cooperación, Infraestructuras e Medio Rural, correspondentes ao día de hoxe, 20 de novembro, co orde do día que teña vostede do seu poder. Empezamos co punto número 1, que é a aprobación da acta da sesión anterior correspondente á ordinaria do 16 de outubro de 2019. Algo que alegar esta acta, señoras e señores? No? Por unanimidade, entonces, señor secretario, moitas grazas. Punto número 2, aprobación inicial das bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación cos Concellos e a Entidade Local Menor de Verán en materia de empregabilidade para o exercicio 2020. Señor secretario. Ben, o programa este en materia de empregabilidade, chamado, creo que sería máis correcto falar de fomento do emprego local. Bueno, gato blanco ou gato negro, que máis dá? O importante é que cace ratones. Non é unha cuestión de cor, é unha cuestión de emprego correcto da lenguaxe, pero bueno, eu se entendo que se fala de empregabilidade, se fala de formación, non de contratación directa. En todo caso, bueno, tampouco ten maior trascendencia, efectivamente. O programa é igual que o de anos anteriores, unha dotación de 20.000 euros por concello para contratos ou nomeamentos de carácter temporal ou fixo, definitivo, digamos que sin ningún tipo de discriminación. O programa é totalmente neutro, respetando a autonomía local dos concellos nesta materia, unha dotación de 1.830.000 euros, que é o que está previsto no orzamento aprobado no pleno de setembro. Non é máis, o programa, xa digo, igual que o de anos anteriores. Se hai alguna dúbida, intentaríamos aclarala e nada máis. Moi ben, abrimos un turno, empezando por Ciudadanos. Moitas gracias. Eu vou me referir tanto punto 2, 3 e 4, para non dicir o mesmo nos 3 puntos, tanto o programa de empregabilidade, de limpeza das marxes das redes viarias municipais e o de mocidade. Estou de acordo, eu teño dito moitas veces nos plans provinciais, pero estou de acordo no fondo, pero non na forma. Considero que o reparto non é o obxectivo, porque entendo que un concello que ten 1.000 ou 1.500 habitantes non pode recibir o mesmo que un concello que ten 10.000 habitantes ou 8.000. Polo tanto, considero que estes programas deberían revisarse, debería revisarse o fondo da cuestión e, dende logo, aportar un investimento máis alto para levar a cabo todas estas accións. Entón, xa adianto que nos vindeiros 3 puntos o meu voto vai ser a reserva de voto. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Monselama. Benega, Bernardo. Bueno, pois isto ven bastante a conto do que levamos debatido nos últimos meses sobre o tema da necesidade dun plan provincial de cooperación cos concellos que abranga unha cantidade moito maior económica e, por suposto, que faga efectivamente uns criterios obxectivos de reparto de fondos. Estamos a falar de que llevan a entregar desde a Diputación Provincial 20.000 euros a un concello que teña un parado e 20.000 euros a un concello que teña 2.000 parados, e que non ten absolutamente ningún sentido. Vostedes o outro día me acusaban de querer acabar cos plans de cooperación provincial. Non, eu o que quero é reforzar eses plans de cooperación provincial. É que estamos a falar de que un concello que teña 2 nenos menores de 18 anos vai recibir 6.000 euros para a xuventude, e un concello como o que eu represento, que teña por enriba dos 600 menores de 18 anos, vai recibir eses mismos 6.000 euros. Poñíalle como exemplo, fai un momento a compañeira, o conto de Carpanta, non? Hai un polo e comen a metade de 2 persoas. Non, unha come un polo inteiro e outra non come nada. É que non, isto que nos están a presentar é algo que, sinceramente, parece mentira que no século XXI estemos a tratar deste xeito, que non ten absolutamente ningún sentido nin credibilidade, e que, por certo, recordo que estou a espera dun informe, porque creo que incumple claramente a ordenanza provincial de otorgamento de subvencións, xa que, ao fin e ao cabo, o criterio que debería de prevalecer é un criterio de reparto obxectivo de fondos, e este caso non é en absoluto obxectivo nin equilibrado. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Bernardo Benega, Partido Socialista. Sí, boa tarde a todas e a todos. Eu iba a decir o mesmo... Perdón, Democracia Insana. Perdón. Xa, no, Partido Socialista. Perdón, que tiña tan a dereita que viña por esa renglón. Moi ben.
A intervención que fixeron os voceiros de Ciudadanos e de BNG reflexa perfectamente o que opinamos e o que pensamos desde o Partido Socialista. Nós somos unhos defensores do plan único. Eu creo que os concellos xa somos todos maiores de idade e todos sabemos cuáles son as nosas necesidades. Polo tanto, todas estas cantidades que se van distribuindo así dun xeito ademais moi lineal, tal e como os puñan eles, nós temos no Concello do Barco temos cerca de 3.000 rapaces menores de 18 anos e vamos a recibir o mismo pois o que decía o voceiro do BNG, que un concello que ten 2, 3, 8 ou 10 nenos. É dicir, bueno, pois eu creo que isto sí que se lle debería de dar unha volta e se debería de pensar un pouquiño en ver como encaixalo de outro xeito, o mismo que nos outros dous programas que que se van a debatir nesta sesión. Pois, por exemplo, o tema da limpeza das marxes das redes viarias. Un concello que teña non sei cuántos kilómetros e outro que teña pois non sei cuántas veces máis kilómetros vai a recibir o mesmo. Eu creo que é un tema que se debería de algún xeito darlle unha volta e, sobre todo, o mellor con tranquilidade e con sosego, pois ir pensando neso do plan único, que eu creo que o futuro desde logo debería de pasar por aí e que todos teñamos a opción de poder distribuir eses orzamentos ou ese diñeiro dun xeito que consideremos oportuno en función das necesidades do noso concello. Moitas gracias. Moitas gracias, Partido Popular. Nada? Moi ben, pois pasamos a votar este punto. A aprobación das bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación cos concellos e mancomunidade para a realización de actuación, e o punto 2, perdón, de entidade de verán en materia de empregabilidade para o exercicio 2020. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Moitas grazas. Agora sí, o punto número 3, que tamén a aprobación inicial das bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación cos concellos e mancomunidades, en este caso para a realización de actuacións de limpeza das marxes das redes viarias municipal e provincial para o exercicio 2020. Señor secretario. Ben, bueno, neste caso tratase novamente de un programa de cooperación. Neste caso, o programa ten tamén un reparto lineal de contías. Reparto lineal é un reparto obxectivo, cuestión distinta que non se comparta ese criterio, pero si un reparto obxectivo, porque a obxectividade dunha decisión non prexulga a súa xustiza nin o seu acerto, que simplemente implica que, digamos, a motivación pois é explícita e se sabe, hai unha trazabilidade do porqué desa decisión, non? Neste caso, pois hai un reparto que non responde a un criterio subxectivo caprichoso de ninguén, sino que simplemente pois adopta ese criterio de 4.500 euros por entidade local. En ese caso concreto, pois eu entendo que isto é conforme a ordenanza de subvencións e a propia legislación de subvencións, xa digo, independentemente de que se comparta ou non o acerto na decisión, que é unha cuestión allea ás consideracións jurídicas. Xa adianto tamén con relación a ese informe no que falaba o señor Varela, que está prácticamente rematado, nestes días se entregará. En parte tivemos algúns problemas co sistema informático que tamén afectaron pois a propia asinatura do documento no expediente electrónico, pero xa digo, en breve remitirase. Pero, bueno, con respecto a isto, pois si quería facer ese comentario, e o que sí é certo é que o legislador nesta materia, en materia concretamente de plans e programas de cooperación, concede unha marxe de discrecionalidade extraordinariamente ampla ás entidades locais, en este caso a Deputación Provincial, para configurar as súas políticas como consideren oportunas, non? Non hai máis, hai unha... O programa tamén reproduce o sistema de anos anteriores. A todos os concellos ou mancomunidades se lles impón a mesma condición, que a de limpar un tramo ou conxunto de tramos da rede viaria provincial de entre 10 e 12 kilómetros de longitude. En este sentido sí que hai unha certa homoxeneidade, polo menos nas cargas que supón a subvención, que de algún xeito se vincula pois coa igualdade, digamos, no importe da subvención recibida e nas características desa limpeza que ten que facer. E polo demais, pois o sistema é coñecido, se presenta a xustificación, se verifica polo Servicio de Vías e Obras e se libra pois nos mesmos prazos que en anos anteriores a axuda concedida. Moitas gracias, señor secretario. Ciudadanos. BNG. Bueno, efectivamente pode ser
obxectiva pero non xusta unha cousa, non? En calquera caso, neste caso concreto sí que engadir un tema, e é que a longitude dos 10 kilómetros pódese realizar en donde diga a Diputación Provincial. No noso caso concreto temos que saírnos do termo municipal para facer os 10 kilómetros, chegamos a Tamaceda, cando, sin embargo, temos os 10 kilómetros dentro do noso termo municipal. Hai máis de 10 kilómetros no termo municipal de rede viaria da Diputación Provincial. A verdade é que é algo que lle teño trasladado incluso aos responsables de vías e obras, porque non ten moito sentido que nos fagan desplazarnos a 10 kilómetros fora, pasando por outros dous concellos, cando no noso propio concello teríamos máis longitude da precisa para executar os 10 kilómetros, non? Creo que é algo bastante razonable, evitaríamos desplazamentos innecesarios da maquinaria para volver a gardala, e gustaríame que se tomara en consideración, máis alá de que efectivamente neste caso sí que recoñezo que o pago, entre comillas, ou a subvención é por eses 10 kilómetros en calquera caso e independentemente do concello que sexa. Moitas gracias, señor Bernardo. Diego, Democracia Nacional, non? Partido Socialista, non? Pasamos entonces a votar. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Moitas grazas. Pasamos ao punto número 4, que é a aprobación inicial de bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación cos concellos e entidade local menor de verán en materia de mocidade para o exercicio 2020. Señor secretario. Ben, bueno, pues con respecto ao programa de cooperación en materia de mocidade para o exercicio 2020, pues está destinado a concellos de menos de 20.000 habitantes e consiste pois nunha axuda lineal de ata 6.000 euros por concello para costos de actividades e 3.000 euros para a entidade local menor de verán para actividades pois, en relación coa mocidade, non? Un total de 549.000 euros que é o que hai, digamos, para o programa. A tramitación é semellante a do resto de programas, é coñecida porque non é un programa novidoso, o cual pois, non me vou estender máis tampouco. Moitas gracias, señor secretario. Grupo de Ciudadanos. Na miña primeira intervención estou de acordo do fondo, pero non na forma. Me considero que é un reparto pouco obxectivo e se non gusta a palabra obxectivo, pois direi me parece pouco xusto, como dixo o meu compañero, se non direi pouco coherente coa maneira de facer política xusta para todos os veciños e para todos os concellos. O meu voto vai a ser abstención. Moitas grazas. Moitas gracias. BNG, Bernardo. Bueno, pois o mesmo que nos anteriores puntos, neste caso concreto no de mocidade, como indicaba, pois incluso é máis sangrante pola cantidade de mocidade que pode haber nalgún concello que lle poderían pagar unhas vacacións a todo o tren en México o número de veciños que teñen, o número de veciños xóvenes que teñen, e noutro caso pois non seríamos capaces de facer ningunha acción de cara os nosos mozos e mozas, non ten ningún sentido. E además é curioso porque despois a propia Diputación neste caso discrimina a entidade local menor de verán, se supón que por un criterio precisamente de que é pequena e recibe menos fondos. Eu non digo que ningún debamos recibir menos fondos, ao contrario, o que digo é que o lóxico sería que se primara en función das necesidades reais dos concellos e que non se fixexa algo absolutamente lineal. Moitas gracias. Democracia Nacional, Partido Socialista. Xa a opinión é a que vertín no apartado número 2, que se correspondía co 2, 3 e 4, é dicir, volvemos a lo mismo. O reparto lineal pois non sería o máis adecuado para este. Entra. Moi ben, moitas gracias. Partido Popular. Gracias, presidente. Esperei o último turno de intervención para, bueno, pues, de alguna maneira, decir o que pensan moitos alcaldes desta provincia. É dicir, estamos no mes de novembro, gracias a ter os orzamentos aprobados, estamos aprobando a aprobación inicial dunhas bases reguladoras para telas o día 1 de xaneiro, para que moitos alcaldes podan dispor nestas axudas directas por parte da Diputación Provincial. Estamos a falar dun importe total de 2,7 millóns de euros entre os programas. Entón, eu creo que gracias á Diputación, que os concellos, mancomunidades e entidades menor, neste caso entidade menor de verán, o día 1 de xaneiro poden ter xa esta aprobada. Entendemos que é un esforzo dos funcionarios desta casa,
entendemos que esta é a planificación que o presidente quere, este equipo de goberno quere. Eu entendo que non estamos escoitando as necesidades reais de todos os alcaldes desta provincia, que eu entendo que están moi lentos, moi contentos de ter estes programas o día 1 a su dispor, nada máis. Muy bien, que pasa? Algo? A ver, dígame, Xamos. Eu estou segura de que están encantados todos os alcaldes e alcaldesas desta provincia de recibir o día 1 de xaneiro estas subvencións, pero o que estamos a falar é que consideramos que quizás é un momento de escoitar non só que esas subvencións se teñan un de xaneiro, a disponibilidade desa subvención, sino que se escoita as necesidades básicas que ten un concello de 1000 habitantes ou un concello de casi 10.000 habitantes como ten o meu concello de Sinzo de Lemia. Entón, eu o que pido como oposición, e supoño que o resto de grupos tamén, é que intentemos facer un esforzo por comprender de mudar o fondo destes programas e de facer un reparto máis xusto ou máis coherente, ou utilicen o adxetivo que lles parece máis apropiado, pero considero que é o momento de estes plans provinciais darlle unha volta e modificar as súas bases. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Monse, por Ciudadanos. Alguna intervención máis que era alguna? Señor Bernardo. Eu simplemente constatar un feito. Estes 2.700.000 euros dos que falamos son menos do 3% do orzamento da excelentísima Diputación Provincial de Ourense. Esa é a realidade. Polo tanto, non discuto que algún alcalde este moi contento, pero que estamos a falar do 3% dos orzamentos da Diputación Provincial. Claro, porque se a Diputación ten un orzamento grande, o 3% é máis grande. Iso claro que sí. Entón, non parece que o esforzo sexa o 3% moi amplo. depende da cantidade do cento. Neste caso, os orzamentos. Alguna intervención máis? Perdón, simplemente unha cosa, eso é facer un pouco de demagogia. Estamos a falar de 3 programas. Máis. Estamos esquecendo do plan de obras, de cooperación, estamos falando de outros programas, estamos falando de 3 programas que veñen hoxe á mesa para falar que o día 1 de xaneiro os concellos poden ter. Estamos falando do programa de empregabilidade, do programa de limpeza das marxes e da mocidade. Non fagamos de todo é dicir, o porcentaxe neste caso son 2,7 millóns de euros, pero hai máis programas de cooperación. Non quere decir que a Diputación só ten estes programas de cooperación. Non, hai moitos máis. Non tergiversemos as cousas. A ver, señor. Que non tiña pensado intervenir, pero que quedou abrallado ca súa intervención, perdón que yo diga, pero que non entende nada o que se dixo aquí nesta mesa. No, é que se está dicindo... Aquí todos entendemos, señor Álvaro. O que pasa que a veces entendemos dunha maneira e outra vez doutra, pero todos entendemos, Claro, é que está moi claro, é que nunha población, Sinzo, Allariz ou Barco, que teñen unha serie de mocidade, e non é mínimo que teño en Tabodela ou noutros pueblos máis pequenos. O que se está intentando transmitir desde esta mesa é o reparto obxectivo sobre as axudas que se dan. Non se está falando ni da cantidad global ni nada por estilo. Trátase de ver a realidade dos concellos. Os alcaldes estamos encantados que nos den os cuartos. Os cuartos en base a un criterio obxectivo, que é o que pedimos sistemáticamente. Señor Álvaro, eso entendemos perfectamente. A segunda intervención foi que só era o 3%, e por iso eu dixen que o 3% depende de que como sea o presuposto. Non mesmo 3% de 1.000 millóns que o 3% de 100 millóns. Creo que sea. Iso foi a primeira intervención, non foi a segunda. Vi un pouco descontextualizado vostede. No, estábamos da segunda, estábamos do 3%. E o portavoz do Partido Popular, déixeme falar, por favor. A intervención do portavoz do Partido Popular foi do sentido que aquí veñen 3 plans de cooperación dentro de outros moitos que existen. Por iso que dicir que só é o 3% é moito dicir ou por dicir algo. Eu sei perfectamente o que dixen e o que vostedes tamén, que isto que se trae hoxe o 3%. Que o 3%, pero o 3% de 3, de 3 plans de cooperación. Hai outros moitos máis. Bueno, a partir de aí, moitos máis, hai o plan de obras, que son 48.000 euros máis 3.000 para o proxecto. E a partir de aí deixamos de contar. É que, a ver se nos entendemos, é que estamos a falar de que un concello da provincia de Ourense, a non ser que reciba despois subvencións nominativas,
que xa sabemos que hai moitos que a reciben, vimos de debatilo nun pleno desta Diputación Provincial, recibe menos de 90.000 euros ao ano. Eso xa sabemos bueno, defensores como sabemos, xa sabemos por de tanto recitalo. Poñemos moi ben. Señoras e señores, pasamos entonces despois deste debate a votación do punto 4, aprobación das bases reguladoras do Programa Provincial de Cooperación dos Concellos de Menores de Verán en materia de mocidade para o exercicio 2020. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Moitas grazas. Punto número 5, moción de urxencia. A mí non me constan, señora interventora, señor secretario. No, pois non hai moción de urxencia. Rogos a preguntas. Señor Bernardo. A verdade é que esta pregunta xurde hoxe pola mañá, porque agora mesmo xa non xestiono a queixería que hai no Rexo, en Allariz, pero hoxe pola mañá sorprendeu unha chamada do Servicio de Medio Rural desta Diputación, do xefe de servicio en concreto, que me facía unha observación, ao cual lle trasladei a xente que está ali agora mesmo, que era que as ovellas do Rexo estaban a pacer a finca que hai na Granxa Valverde da Diputación. A verdade é que eu xa non me acordaba dese tema, pero, bueno, xa que me chaman, acórdome. E o que me recordaron hoxe pola mañá é que, efectivamente, levamos reiteradamente solicitándolle a Diputación Provincial poñer ese espazo en valor. A Diputación Provincial, polo menos en 2 ocasións, xa se sacou unha foto cunha entidade que iba a poñer aquelo en marcha, eso sigue en marcha, por eso escapan as ovellas para ali, porque como non hai nada, lóxicamente as ovellas dicen, oi, que campo máis bonito, vamos a aproveitalo. A verdade é que o que parece que a Diputación nin pace nin deixa pacer. Neste caso é algo así de claro e obxectivo. Estou falando das ovellas, pero vostedes ben me entenden, como antes. Entón, o que me gustaría saber é en que situación está ese suposto convenio con esta asociación que iba a poñer en marcha ali algún tipo de proxecto que finalmente descoñecemos, e senón que polo menos, mentras tanto, deixen pacer as ovellas, porque para ter aquilo a ermo, casi é mellor que o pazan as ovellas. Non sei desa chamada, pero intentaremos saber por qué. Sí, Alguna intervención máis? Sí? Sí, vamos a ver. Fai como un ano e pico xa, en maio do ano 2018, o Grupo Municipal do PSOE de Viana do Bolo presentou unha moción diante do Concello para solicitar a Deputación un estudio presupostario do orzamento de reparación da estrada San Agostiño, Viana-San Agostiño, e a partir de aí iniciouse un procedimento. Ese procedimento se creou unha comisión que se reuniu aquí en varias ocasións, etcétera, etcétera. Bueno, pois, hoxe nos chamou, estábamos convocados, a verdade é que esa comisión estábamos convocados para o pasado venres a unha reunión aquí na Deputación, e foi aplazada no último minuto, e hoxe nos despachamos na prensa pois con a presentación que fai o presidente da Diputación xustamente na sede do Partido Popular da carretera de San Agostiño, de que por fin a Diputación vai a financiar ou a cofinanciar esa obra, e o que nos chama a atención é que esa comparecencia simplemente que se faga na sede do Partido Popular e non na sede da Diputación como correspondería. É dicir, se é un diñeiro que vai a poñer a Diputación, dende logo o presidente a quen debería de estar representando nese acto ou nese momento, entendemos que debería de ser por lealdade á Diputación e non ao Partido Popular. Moitas gracias. Moi ben. Alguna intervención máis? Bueno, aí cabe indicar unha cuestión, é que o alcalde de Viana do Bolo mañá ten unha reunión coa empresa, neste caso, responsable e a verdade é que sí que foi unha sorpresa, e sobre todo, efectivamente, porque a presentación se fai acompañado do voceiro e concelleiros do Partido Popular, o cual no tema da representatividade institucional queda un pouquiño flouxo, pero, bueno, cada un que valore o que lle parece. Alguna intervención máis? É solamente dicir que vaya sorpresas agradables e que todas as sorpresas son así para darle solución ás cousas independentemente de onde se diga. Por lo tanto, esperaría que todas as sorpresas foran deste caletre. Por lo que respecta a Finca Valverde, efectivamente un veciño que ten un negocio, un restaurante en Allariz, viu 2 veces, en 2 ocasións a falar polo tema da Finca Valverde, pero que en principio está comprometida por unha organización, non lle sabría eu dicir
en este preciso momento como está ese posible convenio, pero si dará informe. Traslado que desde o Concello, desde a Fundación Ramón González Ferreiro de Allariz, se trasladou ao señor presidente, e máis, antes de ser o diputado provincial, tuve unha reunión con el a este respecto para tratar de poñer en valor ese espazo que son 16 hectáreas e que está totalmente infrautilizado. En dúas ocasións, insisto, se trasladou aos medios de comunicación, pero estamos falando xa de períodos de fai máis de 2 anos, que había un acordo con unha empresa do terceiro sector que iba a poñer en valor o espazo. Isto non se fixo, xa digo que, polo menos, mentras tanto, que o pazan as ovellas non me parece un mal menor. Das ovellas habría que saber un funcionario, chamo que fora, seguramente que alguén, non sei, fixo algún fincapé por algún tema espontáneo. Alguna pregunta máis? Señoras e señores, non sendo así, levantamos a sesión e moitas grazas.